Cerdido é un gran lugar da comarca coruñesa do Ortegal. Atópase na transición entre as altas serras de Forgoselo e Faladoira e o val de San Sadurniño. Estamos nun territorio de tradición, pero sobre todo de arandos. Os veciños aquí están ben pegados á terra. Isto funciona como un reloj. Está listo prácticamente, non ten ninguna pega, Que pasa? Que entendo motores? Aquí andamos ou que? Sí. Aquí se formou unha asociación que se chama Asociación Amigos Restauradores de Os Casás. Se empezou con un motor que adquirimos que precisamente o líster para mallar o trigo, que é algo que facemos en setembro todos os anos, é unha malla tradicional como había nos anos 50. E vostedes recuperaron... Exactamente, para que os novos, polo menos, sepan de onde ven o pan, que non é só sentarse na mesa e comelo. Pero como conseguen os motores? Porque isto teñen os seus anos e sería os un pouco... motores, a maioría dos motores son donados. Cando se terminou de facer esa malla tradicional, pois eso se olvidou. Quedaron por aí uns en bodegas, outros en alpendres e outros no campeiro. Din que esta é a primeira máquina que conseguiron. Sí, este é o primeiro motor que se conseguiu. Sí, foi o primeiro que se mallou con ele tamén. É do ano 1928. Esta é a segadura coa que se vai segar o trigo, que ten aquí o artilujo que é para atar. Seja e máis ata. Cando o teñamos montado, vai segar o trigo e máis vai no atar. O que cambia agora que o terreno para sembrar o trigo, pois o fai a maquinaria. Todo eso, pero despois o proceso da malla é igual. Intentan reproducilo exactamente igual á malla tradicional. Exactamente igual, sí. E logo, como todas as cousas, como todas as festiñas, pois sempre hai música, hai unha comida. Cerdido é unha terra de oficios tradicionais. Unha parte da súa historia que conservan con mimo. Os bimbios aquí trabállanse con máis séculos. Oxe, pero podíamos poñer aquí para que enfriaran un pouco. Ya lo dentro despois. Hola, boas. Hola. Pero que andan a facer que se ve fume? Andan a asar chourizos ou como? Nós estamos facendo lume no forno para fender a madeira para facer o cesto. O máis importante é que traballan vostedes coa propia madeira. Sí, vamos facer aquí un... E agora, que se fai para facer un cesto? A ver, viñamos aquí a aprender. Agora hai que labrala, a ver. Agora que se fai limpala, quero dicir. É castaño. Date de Do conta país. que antes labranse má mão. Que decía aí José, tampouco se gastan. Bueno, pero hai xente que continúa a usalos, non? Sí, é unha xente, sí. Os que vos facedes agora para que son? A xente que vos lo pide ou... Sí, pa xente como yo che di se lle faz un cesto, pois faz un cesto. Como é que está a mollar a madeira? José, para que é? Para que sea máis blanda para traballar. Para traballar mellor nela, non? Sí. Ese xa é un cesto aí comezado. Este xa vai ser un cesto, sí. Isto quizás sea o máis complicado ya. Vanas facendo do tamaño según precisan, non? Sí. E ves como se empeza un cesto. A ver, sí, porque eso nunca vin como se comeza un cesto. Eu nunca vi como se comeza un avión. Como se comeza? Un avión. Nunca o vin tampouco. Entón, agora xa sigues hasta o tipo que ti queiras facer. Andamos. Aí xa ten ese case rematado, O este está para acabar xa. Bueno, así que aquí entre os dous pasan o tempo. Están ao lado do lume, que máis queren? E de inverno, de brao,
non pasamos porque por baixo temos calorado onde fora. E vexo que tamén teñen aquí o xamón. Bueno, están como queren, eh? Aquí contraíro viño o resto só. Isto chámase vincar o cesto. Vincar o cesto. Vincar o cesto. Agora sí que está. Listo. As medidas aquí son todas así. Aquí, por exemplo, xa falla un pelín. Aquí non se mide en centímetros. Nada. Aquí vai a mão. E o que sobre, sácaselle, non? O que sobre fuera. Sí, señor. Bueno, pois nada, agora que xa temos o cesto, vamos a ver se atopamos algo con que enchelo. Vamos a coñecer os veciños que cultivan os arándanos. Ata logo! Vale, está. Chao. Chao. Estamos entre o vale e a montaña. Este é un territorio de temperaturas suaves, propicio para os arandos. Aquí atopamos unha das maiores plantacións de Galicia, e mesmo do norte de España. Bos días! Hola, bos días. Que tal? Ben. Que nos dixeron que aquí había moi bons arándanos e viñemos a ver se podemos probar algún. Poucos vos quedan nesta variedade. Xa casi os collimos todo. Ahora teríamos que ir a outra. Estades en plena colleita, producción, non? sí. Empeza en xullo. E despois, en agosto, é o pleno máximo do pico de producción. E despois, en setembro, vai caendo un pouco. E a finais de setembro, acabamos produción. Temos productivas 62 hectáreas. Porque o día canto podedes recoller? Bastante, a veces Chegan a 70, sí. 80 kilos, chega unha persona. unha persona, por cada persona. Sí. Carai. Según tamén no punto de maduración que este cada planta tamén. Normalmente canta xente hai aquí? Ahora mismo somos recollendo todos os días, 27. Así que aquí prácticamente case todo o ano tedes traballo, non? Sí, porque despois está o traballo de desbroce de camiños, de limpieza de planta, a poda, que ven en xaneiro, febreiro. E cantas plantas teredes? Unhas 260.000. Que tamén se di Planta rápido. arriba, planta abaixo. Se hai que podar todas, e limpalas todas, e terlle o riego preparado a todas, Dá o seu traballo, non? dá. Que, como vai a colleita? A colleita aquí hai pouca froita, a verdade, pero lévase ben. Bueno, porque xa nos comentaba Nando que esta non é a primeira pasada, non? No, xa levamos unhas cuantas pasadas nesta, sobre 3 ou así, e a verdade bastante ben. E que é o importante aquí para recoller o froito? O importante é ver se está madura, non collela que este moi colorada, e botamos o destrío que non vale para tirar, basicamente. Que levas moito tempo aquí? Empecé o ano pasado, este ano volveron a coller. Sí? Sí. E ben, non? Estou moi contenta, sí. Que, como vai por aquí a cousa? Por aquí todo moi ben. Levas moito tempo aquí con... Empecé o ano pasado. Sí? E xa me quedei todo o ano. Ah, entonces logo ben, non? Sí, moi ben, estou moi contenta. Eles comigo tamén, Hai Home. que dicilo todo. Logo, que pasa? Eres boa collendo aquí o mellor? No, son a peor, pero como son a mascalada, dixeron esta hai que collela por... Seguro que están moi bons. Ou non probaches ningún? Non se poden probar. Bueno, pero A non ser despois- que non te vexan. Despois, unha vez que recollidos. Sí, están ricos, están ricos. Claro que sí. Continuamos o noso percorrido por este gran lugar. Cun chisco de fame, a verdade. Dixéronnos cun dos pratos máis populares de Cerdido é un embutido caseiro. Hola, boas. Hola, buenas. Carai, xa cheira, Que andades a facer? Vamos a facer a chanfaina. A chanfaina, que é iso da chanfaina? Pois a chanfaina é unha cousa que se fai cando se matan os porcos. Entonces, coa sangre, botamos touciño, papada, o corazón, a lengua, chorizo, allo, cebola. Leva algo de todo, sí, señor. Sí, sí, é moi abundante.
perejil. As cantidades un pouco que son así a... Ai, a ollo, aquí vai todo... Según como che guste. Sal. Orégano. Hierbabuena. Pois sí que leva isto. E agora, pimentón dulce. E un pouco de picante. O picante para que tire polo viño. É máis a régimen para poñer ben o colesterol. Sí, sí. Xa dos- sabemos que sanísimo 100%, E non? dos huevos. E agora amasamos. Antía que é a súa neta? Sí, a miña neta maior. Que estás aprendendo aquí como se fai a chanfaina da aboa? Axudando un pouco. Pero que pasa? Facedes moi a... Vina a facer desde pequeniña e agora, pois, axudándolle para facela entre as dúas. É un prato que é bastante usual facelo. Aquí, sí. É dicir, cando é a matanza do porco, gardades para facer chanfaina todo o ano. Sí, sí. E agora botasme a fariña. Isto parece doado, pero seguro que ten os seus trucos. Costumbre, ir pillando... E por moito que esteñas acostumbrada, sempre non che sale o mismo. Non? Non. Marina, vostede ten pinta de que xa fixo bastantes. Ai, eu xa che levo feito unhas poucas, Bueno, agora xa está. Agora enchémola no recho. Nosotros chamamos o recho, que ven sendo o estómago do porco. Antía está aprendendo. A ver se lle sae Sí. como a vostede. Vexo difícil, que me salle tan... Igual. Non se poden encher moito, porque Pois senón despois rebentan. a farilla de millo aumenta e rebenta. Agora xa falta coselos, metelos nas súas bolsiñas e botalos a cocer. E agora amarramos tamén a de tela e agora metela á pota. Auga que ten que estar xa fervendo. A auga fervendo e xa está. E canto tempo tería que estar? Sobre 3 horas. Carai, ainda lle leva. Sí, sí. Marchamos con ganas de probala. Pero xa teremos tempo de enchelo bandullo. Tócanos agora compartir outros labores cos veciños de Cerdido. Aquí non dan puntadas en fío. Así que, Marina, aquí é onde pasa vostede o tempo. Sí, sí. Despois de facer chanfaina, ven para aquí. Despois de facer a chanfaina, veño e calceto, enseño un pouco que sei. Ai, tamén ensina vostede? Sí, un pouquiño. Aquí pasámoslo un grande un pedeciño. Sí? Vánsenos 2 horas, pero correndo, Pero ata con máquina de coser, a ver, que andamos a facer por aí? Pois mira, andamos, fixemos un curso de 3 meses de costura, xa sabemos facer vestidos, eu tiña ali naquela esquina, fixen 3 vestidos, fixen 3 pantalós, fixen 2 blusas, teño ali o que fixenlle a unha neta, fixenlle un buzo, fixen un vestido á miña filla. E todo iso en 3 meses? En 3 meses. E fixen un mandelón para cando teño que fregar os cacharros que o marido non mos quere fregar, e entón teño que fregalos eu. Escusamos de tomar tanta pastilla pos nervios. Hai que coser máis. Pasámoslo moi ben. Paramos cando levamos unha hora ou así, tomamos o café, tomamos cada un o que lle apetece. Nos rimos relajámonos, damos ya un pouquiño, que nos fai moito ben. E aí a súa compañera que anda a facer? Eso xa é outra cousa. Está Andamos palillando un pouco. Cos bolillos. Sí, cos bolillos. Aquí facedes de todo. De todo, estou facendo un entre dos. Esos bolillos son un pouco raros, non sei quen me pode explicar. Son bolillos belga e que os bolillos depende dun caixe. Tamén é diferente un caixe. Que estamos a facer aí? A ver. Un abanico. Un abanico? Sí. Este é alemán. Este é alemán? Sí. E Jovita, que é o máis importante, é creación propia. O diseño de unha sobrinha miña. Sí? Bueno, Albarquercus logo
É unha asociación de mulleres rurais É a vosa a asociación que hai aquí. que hai aquí no Concello. É que levades moito tempo ca asociación? Pois desde o ano 2000. As de bolillo levamos moitísimos anos. Moitos. Pero bueno, ti non estás bolillando, que estás a facer? Bueno, eu estou bordando. Estou facendo un mantel. Puxenlle aquí estes abanicos. Uns que se xuntan para coser e outros para cantar. A Asociación Airiños dos Carrís leva máis de 3 décadas de creación armónica. A música do país encerdido pasa de xeración a xeración. Moi ben, chicos. Vale, ahora deixamos os panderetas, vale? E facemos un pequeno descanso para despois bailar, vale? Carai, Antía, non se che dará ben a chanfaina, pero a mansar ceras... Aí estamos, practicando un pouco, ensaiando, para despois facemos unha xuntanza con todos os veciños e para que lles demostren un pouquiño o que saben facer. Pero estes son os máis pequechos aquí. Estes son os máis pequechos, pero tamén temos despois un grupo desde os 18 anos hasta os 26, 27 e despois además temos o grupo de señores e señores máis maiores, os jubilados, os que decíamos antes, que viñan, que aprendían a calcetar e que tamén estaban aprendendo a tocar a pandeireta. E como se chama este grupo? Asociación Cultural Airiños dos Carrís. E que tal se portan? Moi ben, verdad que sí? A ver, quen é aquí o que leva a voz cantante? Eu vía que aquí o chico cantaba moito, non? Como te chamas? Me llamo Hugo. Hugo, e cantos anos tes? 7. 7 anos. E que tal se che dá isto da pandereta? Bien. Sí? Que faz moitos amigos aquí, non? Sí. Gústache? Casi todos son del colegio. Sí? Que conozco yo. Bueno, Así que todos vos coñecedes, non? Sí. Sí? Bueno, pois nada, dixeronme que bailan, non sei se Sí, podemos agora ver. como a pandereta xa vai bastante ben, que vos parece se practicamos unha vez o baile para enseñarles despois aos veciños? Pois veña, facemos unha roda. Toca despedirnos deste gran lugar e marchamos con mágoa, pero ben agradecidos. Isto foi chegar a encher. Grazas, veciños de Cerdido, por regalarnos o voso valioso tempo e por deixarnos entrar ata a cociña. Levaremos vos no corazón.